Boa tarde. Imos dar comezo á última parte xa desta xornada intensa. Eu creo que rematamos con ese broche que necesitábamos xustamente, non? Agora que estuve aquí sentada ao lado de Neira Vilas e vexo tantos flashes que isto parece como a toma de posesión de Obama, a verdade é que pensaba, debería retirarme, non? Porque que estou salindo eu aí nos flashes e non ten ningún sentido. Pero bueno, é o que hai. Presentar a Neira Vilas igual é un atrevimento, non? Porque todos sabemos suficiente del como para que alguén non lo reitere sin ninguna necesidade. Pero, ainda que eso sexa por lembrar, de alguna maneira, e que ás veces é necesario decir as palabras para que sonen simplemente, non para que as escoitemos por primeira vez. Non? Podíamos decir que é membro de número da Real Academia Galega, que é doutor honoris causa polas universidades da Coruña e da Habana, que conta co Premio da Crítica Española en Narrativa por aqueles anos do Moncho, co Premio da Crítica Galega en Ensayo por Galegos no Golfo de México e con múltiples premios e recoñecementos. E os que non ten, eu creo que están a punto de caerlle. Non? Pero, aparte de todo eso, eu creo que o primeiro que se nos ocurre cando pensamos en Neira Vilas é nunha trayectoria impresionante como escritor e como intelectual comprometido con Galicia e coa mocedade. Con Galicia porque, se o pensamos, é alguén que se vai na primeira mocedade, se vai aos 21 anos, 20, 21 anos se vai para a Argentina como emigrante e despois pasará a Cuba, donde é un emigrante, pero tamén é un home comprometido coa Revolución e volve a Galicia. Pero comprometido con Galicia todo ese tempo. É dicir, que cando chega a Argentina se pon a escribir en galego, se ponga a escribir no galego que todos nós podemos entender, a escribir esa literatura que necesitamos ter para poder entrar a ler no mesmo idioma que falábamos. Decía outro día Uxía Blanco, na Coruña, cando se facía socio de honra a Neira Vilas, ela saiu a falar e decía e que cando a mí me chegou ese libro de Memorias dun Neno Labrego e vía que esa xente falaba galego igual que falábamos os da miña casa, a min como que de pronto no corazón se me quentaba algo, non? Decía, e ademais dime conta de que nós que éramos xente da aldea, de repente podíamos ser protagonistas dunha historia, igual que eran as princesas ou igual que eran os heróis. Pois ben, todo eso conseguiu el, por exemplo, neste caso con Memorias dun Neno Labrego. Nos temos que darlle as gracias porque fixo que a nosa literatura tibera un bestseller. E iso para unha literatura minorizada e nunha lingua minorizada como é a nosa é absolutamente fundamental, non? Sentir que ese libro se traduciu a moitísimas linguas, que ese libro del se fixeron moitísimas edicións, é algo que nos enorgullece absolutamente e que nos fai sentir que sí temos un lugar no mundo. E sí, como el di, cando a mí me recoñecen, cando fan unha nova traducción, cando me dan un premio, non lle están dando a miña obra e a min, están lle dando a esa literatura, a literatura galega, e a xente non lle queda máis remedio que volver ás fontes e recordar que aí, nesa esquina da península, nesa esquiniña, hai unha lingua e hai unha literatura. E deso teñen que enterarse os que falan maya en Yucatán ou os que falan múltiples idiomas en Asia ou en África, non? Onde foi traducida a súa obra. Tamén esta temporada estábamos asistindo a memoria das Memorias dun Neno Labrego de Cándido Pazó, e eu creo que todos os que asistimos nos emocionamos, porque cando Cándido Pazó recoñece o papel dese Balbino, pero tamén recoñece que non é Balbino alguén que pudo ser noso avó e que o pasou moi mal, sino que recoñece que nese Balbino, en esa pedra, non está só ese avó, sino todos os rapaces do mundo que neste momento están sufrindo injusticia e se teñen que revelar, non? Igual neses rapaces está o David frente a Goliat ou está o rapaciño palestino frente a ese exército magnífico de Israel, non? E entón, eu creo que está ben sempre decirlle, recordarlle que todos nós nos sentimos identificados con ese neno, porque seguramente moitos de nós pasamos por loitos,
pasamos por chegar a unha escola donde non nos falaban no mesmo idioma que nos falaban na casa e nos sentíamos moi alleos, non? Pois todo eso non o dou el, aparte de dar moitas outras cousas. E con ese libro estreou realmente o que é a literatura para a mocidade galega. Por eso decía que era compromiso con Galicia, pero tamén un compromiso con a mocidade, non? Ata ese momento non había libros para a mocidade realmente. E él, cando escribe, non está pensando tampouco nos rapaces, pero os rapaces fixeron o que fixeron toda a vida. Coller os clásicos, os grandes clásicos, e facer os seus, asumilos. E entón son os que se chaman clásicos juvenis e que sempre foron adoptados desa maneira, polos rapaces que entenden detrás de todos os criterios que nos que lleguiramos poñer e despois detrás de todas as cribas, entenden cando un autor lles escribe directamente a eles a alma e o recoñecen, non? Pois eu considero que estamos ante un clásico, que é normal que fagades as fotos, porque estamos ante un clásico, e que ademais que é normal que lle recoñezamos esa faceta. E a min encantoume, por exemplo, cando Everest sacaba esa colección da A a Z, que era recordando os clásicos, ¿no? E aparecía Neira Vilas, o único clásico vivo, pero aí está, é un clásico do noso tempo. E nos temos o gusto de estar aquí con él hoxe, compartindo, ¿no? E entón, nada, ímolo deixar que nos fale de lectura e de libros para e de rapaces, porque eu creo que son temas que a él llevan moi ben, para algo na súa fundación sigue traballando na biblioteca tamén con rapaces e ten unha experiencia moi amplia nese campo, así que deixamos que él nos fale. Moitas gracias. Agradezo as palabras da querida amiga Pilar San Pedro. É un pouco incómodo, de certa maneira, para min, pretender clausurar, cando se clausura algo, resúmese o que se fixo, o que se dixo. Primeiro, non sei que se dixo. En segundo lugar, que eu non son nin un técnico de bibliotecas escolares, nin nada deso, así que o único que podo aportar pois son experiencias en relación co libro, e sobre todo nos últimos non sei cantos anos, experiencias co libro para nenos e nenas. En fin, podía remontarme moi longe a miña escoliña rural, aquelas escoliñas que había antes, que os rapaces iban á escola cando chovía, porque se non chovía había que traballar na terra, e se a mestra enfermaba, pois xa non había clases. De maneira que recordo que había unha biblioteca pequeniña, todas eran historia de santos e cosas desas que había na biblioteca, pero bueno, o caso é que a maestra ao final dice, quédate un momento, e dábame algún libro sempre, e eu levou para casa, fora que fora, eu lía moito, tiña 8 anos, 9, 10, e xa ela veu que lía, entonces que me gustaba ler, dábame un libro cada vez. En fin, pasaron moitas cosas. Despois eu, meu pai tiña esta feta de correo, e hora que iba e vía polo correo. Tanto é que eu, cando iba á escola, 3 veces na semana, xa camiñara 16 kilómetros, 8 de ida, 8 de volta, coa carteira ao lombo, para buscar o correo. E madrugaba moito para poder ir á escola despois. Entón, como descubrí mecanismos como para traer libros por un reembolso, sin que superen a miña casa, eu pedía libros con reembolso a unha editorial de Barcelona, de todo tipo, libros de todo tipo, sin ninguna orientación, todo tipo. E entón escondíos entre as ripas da tollado, pegadas así ao tollado, e un día descubriron aquel niño, dixeron, pero que é isto? No, que eu pido, non lles digo nada, cartos meus, ganados como fora, pero honradamente. Sí, honradamente era recollendo o cornello ou grau de corvo nas leiras e vendendo na feira, cosiña desas, pequenos ingresos. Bueno, porque eso te pido libros con terremotos. E meu pai dixeme, non hai problema, sigue pidiendo libros, pero con moderación. Logo emigro. De certa maneira, eu emigro para ter libros, de certa maneira. Porque eu traballaba desde 16 anos hasta os 20, nas oficinas dunha serradeiro local, tiña esa fortuna, claro, el dependía de min, que era a única persona que podía botar man na comarca, e eu dependía de que era o único lugar onde había unha oficina. Así que había unha dependencia mutua. Pero ganaba un bo salario, relativamente bo para aquela, creo que era 800 pesetas, bastante.
nos anos 40, pero eu quería seguir estudando, naturalmente. Tiña solamente a escola primaria e un curso de tenudería de libros por correspondencia que foi o que me permitiu ir a esa oficina. Entón, tratei de conseguir traballo en Santiago, en Madrid, por outra vez un amigo, en Coruña, por aí, e non encontrada, para estudiar pola noite e traballar polo día. Bueno, pois fago como a tanto, bueno, para Buenos Aires. Daquela Argentina nadaba na abundancia, había un desenvolvemento industrial e por aí de todo, porque a Europa destruída recibía trigo e carne conxelada da Argentina, e recibía moitas divisas, moito dinheiro. E alá fun, e cumprín o cometido. Estudei técnicas comerciais, música e finalmente fixen carreira de xornalismo. E a mitad do que gañaba, ou máis da mitad, todos os días iba detrás do Cabildo na Plaza de Maio, o bello edificio do Cabildo, moita librería de bello, sempre chegaba a casa casi diariamente con brazado de libros. Se brazado de libros lía moito, moito, moito. A parte dos libros que tiña que de estudo, que despois xa, durante o estudio de periodismo, xa tiña bastante que ler pola carreira. Aquele libro se iba dando o seu a dúas escolas, precisamente ese libro que me sobraban, que abunda a dúas escolas que había cerca ali, pola avenida, regalaba yo ese libro. Si o meu primeiro vínculo con bibliotecas escolares, de alguma maneira, é aquela doación que tivo, xa nunca había na habitación onde estaba. Despois, descubro Galicia na emigración, fago o xornalismo, publico o meu primeiro libro, despois Memoria no Labrego 61. En todos esos anos participo no Congreso de Emigración Galega e a miña compañera máis eu, Anixa Miranda, que faleceu hai un ano e medio, escritora tamén, escritora especializada para nenos e nenas. Ela, salvo dous libros, todo o mes escribiu uno para a infancia. Fundamos unha distribuidora do libro galego. Fundamos unha organización que se chamaba Follas Novas, que era unha modesta editorial. Publicamos 7 ou 8 libros galegos, entre eles dous nosos, dous meus e un dela. E logo, a misión principal que teñamos, o propósito principal que teñamos era difundir o libro galego en América, desde Canadá hasta Chile. Toda América Latina recibían, concentrábamos o libro que se publicaba en editoriales non só galegas. Aguilar de Madrid publicou unha obra completa, Rosalía, unha escolla de curso e Sevilla. En Monte Medulio de París publicaba o seu libro interés galego e outro en México. Solto, recollamos todo, facíamos catálogos por xénero e enviábamos a toda América. Eso deixábanos un 30% de beneficio a fin de mes e con ese 30% collamos por ese importe, non nos quedamos con nada, con ese importe separábamos libros que donábamos á Biblioteca Nacional Argentina para que Galicia estivera representada ali a nosa literatura e tamén á Biblioteca Juvenis, sobre todo dos coros que había ali que non tiñan nin can, non tiñan ningún disco, toma, para que formedes unha biblioteca. E fuese formando bibliotecas así, tres asociacións xuvenís galegas en Buenos Aires, con ese libro que nos doábamos con esas pequenas ganancias que recibíamos por el envío de libros. Fixemos exposicións de libros en Buenos Aires, do libro galego, en Buenos Aires, Montevideo e Caracas. Depois marchamos para Cuba no 61. Foi o mesmo ano que publiquei o Memorias, en xaneiro, e nos marchamos en xuño. En Cuba, un país de que algúns falan mal, pero que nos, pasa que nos, entre outras cousas, somos, en Europa somos un pouquinho soberbos, un pouquinho racistas, un pouquinho autosuficientes, porque pensamos que o tenemos todo. Hai moito que aprender do terceiro mundo, chamado terceiro mundo. Tiñamos un profesor de periodismo en Buenos Aires que era andaluz, e cando dixo en París que estaba exiliado ali que iba para Chile, vos está el país de indio, vos estáis para un país de indio, non sabía nada do que era Chile ni nada disso. Bueno, pues, dun país do terceiro mundo, como pode ser Cuba, temos incluso moito que aprender. Por exemplo, no libro. Ali, cando eu vi unhas estadísticas hai uns anos da UNESCO, hai 5 ou 6 anos, e cando en España había 1.8 de libro por habitante cada ano, en Cuba xa había 6.4 por habitante. Bueno, pode dicir, por exemplo, que da traducción ao castelán do meu libro Memoria Neolabrego, a primeira edición que se fixou que foi 70.000 exemplares. E daí a 2 anos, unha de 55.000. Pois, eso dábos unha idea. E dun libro da Anixa, que é Mitos e Leyendas da Antigua Grecia, publicara sobre ese día de 100.000 exemplares cada unha. 100.000. Entonces, bueno, sobre mestres, tamén podía dicir un pouco daquele país no que vivi moitos anos. En primeiro lugar, unha cosa que aquí notei que non sempre se dá.
O mestre ten prestixio. Ten prestixio ante a familia do rapaz e ten prestixio social. O mestre ten unha misión moi importante, un apostolado, e é moi respectado, en primeiro lugar, respectado polos alumnos. Respetase, por exemplo, en moito, en outros países de América, de certa maneira, ocurre tamén, os símbolos patrios. Toda a escola, cando os rapaces van a entrar na escola, canta un hino nacional na porta. E aquel neno máis destacado, ou nena, que sei, que teña un destaque recente, aquel é o que iza a bandeira, fanlo con moita solemnidade. Debo decir que os rapaces que son fillos de testigo de Jehová non chegan a tempo, quedanse esperando ali porque non te comparten o hino, nin bandeira, nin nada. Pero ninguén os diz que vienen e pasa nada, pero non participan dese acto de patriótico, digamos, de respeto aos símbolos. Há outra cousa que é importante do punto de vista escolar, xa non falo só de Bíblia, é que ali non hai suspensos, é raro que haxe suspensos. Cando un neno ou unha nena, no nivel que estea, ten algún atraso escolar, volcanse todos nel e dinlle, ven a mi casa que tengo o libro, ven allá, se non vai o mestre a casa incluso, porque non, é un problema de honor do centro de que non haxe suspensos. Algún, hai ás veces, pero ten caso moi especial, ou porque o neno estivo enfermo, ou porque non é moi evolucionado mentalmente, pero son casos excepcionais. Realmente non, porque hai unha axuda total, todos axudan, ven a mi casa, vai a casa do outro, provelle libros, vai o mestre a casa, se vai falta o mestre, e axudan en eso. Eso podese ver nas feiras do libro. Hai 3 anos dedicouse a feira internacional do libro da Habana a Galicia. Nos estivemos ali, Anixa e eu. Tivéramos xa en feiras internacionais anteriores naquela cidade, todos os anos se fai no mes de febreiro. E é de ver, por exemplo, que en 10 días visitaron a feira 600.000 persoas e hai unha venda de 1.100.000 exemplares. É dicir que prácticamente casi 2 libros, 1 libro 8, casi 2 libros por persoa de todos os visitantes. A feira do libro é unha festa, todos vai preguntando, veñen da feira, van familias enteras, cada neno, cada persoa maior ven con un libro na man, vedelos salir todos contentos con o libro na man, mirando os dibuixos, todo eso. Hai un altísimo índice de lectura. Bueno, por outro lado, hai un alto índice de instrucción e de cultura, por suposto, e non hai analfabeto. A meta, cando se alfabetou todo o mundo, o ano 61, que había un 70% de analfabeto, desde aquela xa foi o tope é que estea cada quen, adulto, neno, o mínimo, un 10º grado. O mínimo entre secundario, parte de secundario, non sei o 10º grado, se é parte de secundario ou total, non sei. Tamén hai outra cousa que me gustaría que se aplicara aquí, e que aprendín ali, o nome do colexio. O nome do colexio, un colexio pode ter o nome dun patriota, da Guerra de Independencia, pode ter o nome dun país, República Argentina, República de Brasil, Egipto, que se eu, España, que pode chamarse Italia. Todos os rapaces, desde todas as edades, teñen que aprender todo o relacionado con ese país cuyo colexio leva o nome. E, ademais, se é unha personalidade, teñen que aprender esa biografía completa, detalladinha dese personaxe. Eu, por exemplo, vou contar do padriñamento a Escola Concepción Arenal, que estaba no local de 600 nenos de primaria. Entón, que ali, o primeiro día que estiven ali había un busto de Concepción Arenal, había un retrato óleo de Concepción Arenal, e había unha biblioteca, un pequeno biblioteca con todas as obras de Concepción Arenal. E a cada neno, desde os 6 anos hasta os maiores, pues ia preguntar, foi unha señora española de Ferrol que escribió isto, que escribió isto, las prisiones, periódicas, tal libro, sabía perfectamente a biografía de Concepción Arenal. E quen di Concepción Arenal, di, que sei, o calquera figura, Cervantes, San Martín, Bolívar, o nome que lle poñan ao colexo. Ese, a cousa de que o colexo sirve como motivo, o nome do colexio sirve como motivo para estudar ese país ou estudar esa personalidade ou ese prócer histórico que sea. Outra experiencia que tivemos en relación con nenos, eu trouxe unha antoloxía que se fixo aquí hai 3 anos, fixo unha profesora da Universidade de Santiago, Ana Chouciño, que traballa no campus de Lugo, profesora ali. Antoloxía de revista Zunzun. Esta fíxose polo motivo de que a Feira do Libro estaba dedicada a Galicia. Publicou na Universidade de Santiago xunto coa Consellería de Cultura.
En unha antoloxía, nos publicamos este, abarca do ano 80 a 90. Eu era, Anixa foi fundadora, creadora de revista, e logo foi xefa de redacción, pero un día dixo que ela prefería escribir nada máis para non ser xefa de redacción, non contar os traballos dos demais. Por lo tanto, chamaron a min, estuve en 6 a casi 7 anos de xefa de redacción. Prácticamente, o xefa de redacción é o director de revista. O director é un técnico, o xefe de revista. Es que diriximos esta revista para nenos. Esta revista publicábase dela 250.000 exemplares todos os meses, se chegaba aos 20 minutos despois chegar a un quiosco e xa non había ninguna. Pero, en primeiro lugar, mandábamos unha a cada aula do país. A cada aula desas edades. Estaba escrito para cuarto, para 8 anos, 9 anos, aunque compraban os profesores, adultos, todos, se compraba todo o mundo. Eran insuficientes. E publicamos outra, que era unha revista moi audaz, Vigirita. Os dous, tanto Zunzun como Vigirita, son nomes de paxeriños cubanos. O Zunzun ven sendo o colibrí cubano, este peteiro largo. A Vigirita, outro paxeriño tamén moi, moi movido. Vigirita era unha revista tan audaz que era para nenos que aínda non leen ou que empezan a ler. Tanto é que teníamos unha páxina na última que decía a quienes nos atienden, ou seja, orientacións para os que atendían eses nenos, como tiñen 40 atas. E os artículos, moitos versos, pouco texto, moito dibuxo, e os temas eran de artículos, eran do ámbito inmediato do neno, porque chove, o leite, a cama, esas cousas inmediatas de meto, neno era pequeninho. Consultamos e non había unha sola revista no mundo para esas edades, non só no mundo hispánico, foi o que consultamos fundamentalmente, a América Latina, América Hispana, España, non había ninguna, pues, para 4 anos, para 3, non había ninguna. A Zunzun sí, para Zunzun había outras, pero non da calidade desta, digo con toda a honradez, non da calidade de Zunzun. Cada artigo que aparece aquí requería, era todo que tiña un autor, un redactor ou redactora, sobre todo redactores, tiña 4 redactoras subordinadas, para un mes, pero a veces tiña que repetirlo hasta 5 ou 6 veces hasta lograr o complemento. Logo pedíamoslle que buscara o dibuixante, que quixera, tiñamos un equipo de dibuixantes, e acoplaban o debuxo, a ilustración, co texto. Naturalmente, esta non é vista subvencionada, con ese equipo formado, así non se podía. Por exemplo, este é meu, casualmente habría aquí preguntado, historia da bicicleta, este é meu. Entón, as dibuixos que aparecen, historia da bicicleta, desde a antigüedade, desde a deportiva, todo. Non se pode ver, claro, desde longe. Pero digo máis, eran tantas as cartas que nos chegaban dos rapaces, de a comunicación, fala da comunicación, que eso sirve para a biblioteca, a comunicación que teñamos cos rapaces e leitores, eran miles de cartas que chegaban á redacción. Miles de cartas, e cando digo miles, nunha ocasión apareceron de correos 11 bolsas de correspondencia así grandísimas. Entón, aqueles rapaces preguntábanos cousas de tipo escolar, problemas íntimos deles, problemas familiares, problemas que se... Todo tipo, consulta. Tanto é así que puxemos unha psicóloga con 2 axudantes para contestar as cartas. Unha psicóloga con desexa. Logo, os concursos que facíamos. Facíamos concurso, por exemplo, escribe o cuento que te dé la gana. Te chegaron 20.000 contos. Entón, o que te dé la gana podía ser un conto que o inventou el ou ela. Podía ser un conto que lle oía aos pais. Podía ser un conto popular de tradición oral, pero escrito por el. 20.000 contos. Outro día, outro concurso era Pinta la paloma de la paz. E chegaron unhas 17 ou 18.000 pombiñas. O traballo para os dibuixantes que eran o xurado, todo foi descartar todo aquilo que era o mío. E sabe que era o premio des, o, por exemplo, das pombas? O das pombas era fomos o equipo completo de dibuixantes e redactores a casa do neno que estaba a 450 kilómetros, viaxamos todos ali e levamos un par de pombas mensaxeiras. Non lle dábamos carta, non lle dábamos, non, un par de pombas mensaxeiras era o premio por haber ganado o premio Pinta la paloma de la paz. Todo para ali, todo para nós era educativo, todo era formativo, toda era relación. Facíamos a revista salía cada mes, pero facíamos edicións orais. Íbamos a algunha escola que nos pedían, íbamos os redactores e os dibuixantes nun pizarrón, difacción de dibuixos, e nós contábamos contos, como se fora unha edición oral da revista. Foi unha experiencia moi bonita, en relación sempre coa formación. Sempre coa formación. Decía o poeta Nicolás Guillén, que escribiu un libro de poesía para nenos precioso,
por el mar de las Antillas, ando marco de papel, titula su libro, que todo escrito para nenos debe ter unha mensaxe, debe ter unha moralexa, pero cuidado, escondida. Se non o tomo como a lei, escondida. Que diga algo sempre. A nixe eu tínhamos o principio de escribir que dixese algo sempre, que fora formativo sempre. Fora, en primeiro lugar, entretenido, pero se o rapaz miraba o fondo deso, era educativo sempre. Cando eu publiquei un libro que se chama, publicaba libros para nenos, un cabaliño de buxo, Camarera Tarabela, etc. Pero publiquei un libro que é unha antoloxía que se titula Contos Vello para Rapaces Novos. Ese publicáronse 7 ou 8 edicións, foi un libro que empecé en Buenos Aires, rematei no en Cuba, na Habana, pero costou moito traballo. Tiña que buscar contos que foran, primeiro non eran de autor, eran contos de tradición oral. Aparecen 33 contos de 33 países distintos dos 5 continentes. Hai de Europa, Asia, África, América Latina. Tienen que ser contos exemplares, contos que tiveron unha lección escondida, como decía Guillén, contos exemplares, pero ao mesmo tempo entretenidos. Hai contos africanos terribles, como que leva 400 elefantes ao lombo, cosas de ese tipo. Entón, cosas... Contos de América Latina, contos de Europa tamén, dunha imaginación desbordada, pero son contos populares, claro, ao traducirlos ao galego a partir de compilacións que fixeron outros autores en Europa, en África do Norte, en América do Sur, todo eso costoume 2 ou 3 anos combinar todo eso e escoller aqueles que responderen este postulado e ao mesmo tempo reescribilos. Algúns recollían textualmente de algún indígena lá de Ecuador, que un libro, pero contado moi, moi así, entón sabía que elaboralo literariamente, pois está por aí, Conto Vello para Rapaces Novos. Tivo moitísimas, moitísimas experiencias, moitas, pero sempre en función de esa. Nixa é autora de personaxe, por exemplo, Os Contos do Compai Grilo, están todos traducidos ao galego, traducidos a la misma ao galego. Están publicados aquí por Edicións do Castro. A Primeira Aventura, O Conto do Compai Grilo. Por exemplo, outro día celebrou-se o Día Internacional do Libro. Foi cando decía Pilar que me deran o premio aquel de membro de honor do IBI, que é a Organización Internacional do Libro, foi para min realmente moi honroso. Arredor do Día Internacional do Libro, que é o 2 de abril, como sabedes, porque é o día de nacemento de Andersen, de Hans Christian Andersen, que non escribeu contos para nenos, escribeu uns contos, a veces, seguros, terroríficos, pero, bueno, según entendido, nenos apropiáronse deles, como se apropiaron do Paletero e Yo de Juan Ramón, ese non libro para nenos. O mismo Juan Ramón foi o primeiro sorprendido, Juan Ramón Jiménez, que escolleran para nenos ese Platero. Platero non é un libro, é un libro de poesía, de poemas en prosa, pero non. Pero, claro, Anixa decía que o único que ten para nenos é que hai un burriño. E como hai un burriño, pois eso xa atrae aos nenos. Entón, pero non é para nenos. Pois con Andersen pasou igual. De todas maneiras, aí quedou fixo tanto o Parliño Feo, a Sireniña, entón, que, bueno, quedou instaurado no mundo polo IBI como día. Eu recibí un outro día un correo electrónico desde Habana, polo día ese, donde contan todo o que facían. Desde moitos días antes, o día 2, edicións especiales de libros, actos de todo tipo, conferencias, todo, unha conmemoración tremenda. E vin varios nenos e nenas colocando unha flor diante dun monumento a Andersen que teñen ali. Pois eu recordo que no ano... Eu creo que foi 70 ou por aí, todos os anos é un concurso literario. Entón, Anixa participou con un libro de contos nese concurso de rango internacional, pero foi tú por feito ali en castelán, con un libro de contos para nenos pequeniños, eu con outro. E dá casualidade que gañamos, os dou o primeiro premio compartido, a mitad. O primeiro premio compartido. O meu era un conto con Aventura de Xugueta, todos con Xugueta, nixe era outro de máis entidade, tamén a Primeira Aventura, todos eran así. Foi esa coincidencia de que nos... Tamén recordo que nunha exposición que se fixo internacional do libro infantil e juvenil, Galicia estivo representada. Na Biblioteca Nacional, no gran salón que hai na Biblioteca Nacional na Habana, había exposicións de un montón de países e Galicia estivo ali tamén. Os poucos que tiñamos daquela, hai xa anos, 15, 20, 30 títulos, tiñamos todos os que había,
os nosos e algúns publicados aquí que mandaba Galaxia e outros editoriais de Edicións do Castro estiveron ali, Galicia, cos seus letreiros e Galicia estivo presente na exposición pola conmemoración do Día Internacional do Libro. Quero dicir que Sun Sun tiña tal prestixo porque aquí hai historia de deportes, aquí hai monografías de países, aquí hai historia de obxetos, aquí hai monografías, es decir, reseñas sobre pintores cubanos, que hai moitas, moitas, moitas cousas. Podíamos ler o prólogo, pero bueno, o índice tamén é moi, moi completa. Eu quero dicir que naqueles anos, polo menos entre 80 e o 95, non había no mundo hispánico ninguna revista que pudera chegarse a esta. Ninguna, ninguna, ninguna. E unha vez recibimos a visita dun ruso, director da revista Misha. Misha era unha revista que facían en Rusia, que era Misha, quer dizer, que dice oso, é oso, que publicaban en papel cromado. A nosa revista facíamola deliberadamente en papel con materia prima de bagazo de cana, así un poquinho oscuro, de bagazo de cana. Bueno, pois papel cromado en 8 ou 10 idiomas, en árabe, en checo, etc. Entón, vamos a aprender moito, porque se nos piden aquí un intercambio noso con este director dunha importantísima revista internacional que se publica en un montón de idiomas, difundido por aí, por o mundo entero, debe ser moi interesante. Aunque a mí a la revista que se vendía ali tamén parecía moi ñoña, non me gustaba nada. Pero, ben, vamos a intercambiar ideas con este. Intercambiar ideas. Parecía aquela frase que foi presidente argentina, gran escritor, Domingo Faustino Sarmiento, con día dixeronlle: el general Mitre quere venir para estar con usted para intercambiar ideas. Intercambiar ideas. Si no tiene ninguna, lo que quiera levarse las mías. Aunque lo cuele por los zapatos, nos suelta una, el bolsillo no se cae una idea. Entonces, que quiera llevarse la mía, no intercambiar nada. Entonces, nos, de todas maneras, íbamos a intercambiar ideas con aquel director de una revista de prestigio internacional, Misha, y dixo, sentámonos e tal, tal. Entón, o primeiro tema que falamos de intercambiar traballos, ele mandarnos traballos a nós e non mandar traballos a eles. Artigos de autores nosos, moi ben. Cando nos lle pedimos que queríamos saber nenos héroes na guerra contra os nazis, instrumento musical de diferentes repúblicas, temas históricos, ta, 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 biografías para nenos de grandes escritores, é que nos pediu aquel gran director da gran revista adivinhas. As adivinhas que te habrán que lle mandar. Non lle interesaba máis nada. Entón, a idea da superficialidade, do interés noso, da seriedade con que queríamos para nenos esta revista, é da superficialidade que o director, como a mí non sabía, a mí escribía un outro, e non sabía nada do que era literatura para nenos ni nada. Se daba esa idea do que hai que traballar con nenos e nenos. En cantas bibliotecas que de eso se tratan, que estou falando de revistas, eu fixen algunhas averiguacións antes de vir aquí con amigos que dirixen colexos e por aí, e tive unha mala impresión de que nos últimos 3, 4, 5 anos, seguramente non é ninguna dos colexos que vos representades, senón de outros de menos peso, que declinou a lectura en bibliotecas. Esta mañán falei co director, non coa directora, co que leva e mestre ali, do Colexio do Foxo, que veixo que tedes aquí na exposición a revista Pereiriños que les fan. Entón, aí ocorreu ao revés. Aí crece cada vez a lectura. Pero aí publican, por exemplo, o Boletín Pereiriños, que é o que teñen tedes ali, que chegou aos 100 números, publica esta revista. E esta revista de 4 páxinas, participan nenas e nenas. Hai entrevistas as nenas que fan a un visitante ao colexo. Ese colexo ten, ademais, ten un xardín da poesía, donde os nenos escollen orientados poesías que colgan nese xardín, cada árbol do xardín colga unha poesía dun autor universal, unhas en galego, tan unha en galego, colgan aí. Estes nenos fan as entrevistas do visitante, como dixen, fan exposición. Os pais están moi vinculados á biblioteca e aos nenos. Os pais levan libros tamén do colexo para eles.
Os nenos leen moito, teñen a hora de ler, como en todos moitos, pero ademais os libros están esparexidos por todas as aulas e por todos os rincos do edificio. Bueno, sei que non é o único lugar onde os libros están tamén, parte dos libros nas aulas, na biblioteca. Porque eu, algúns directores cos que falei, decíanme que tiñan unha hora de ler, dos 6 horas, a forza, media hora, ou que fora, ler. Xa é un pouco imposto. Ben, logo había... Claro. Logo había os que levaban libros para as aulas e dentro das clases o mestre pois falaba dese libro, dese autor, bueno, formaba parte da clase. Moi ben, perfectamente. Pois outros, contoume o de Vila de Cruces, por exemplo, que eles tiñan unha opción na hora de recreo de xogar ou de ler. Escollía xogar a maioría. Saltar, os rapaces necesitan estirarse, saltar e que se está co libro aí, non? Entón, hai variadas. Ahora, en todas elas, es 4 ou 5 consultei, decreceu, claro, xa sabemos o que pasa. Sabemos o que pasa cos ordenadores, con todo eso, a informática, xa moi fácil, non é moi pasivo tocar un botonciño ao máximo esforzo que se fai, despois todo ben dado, mentras que ler supón un esforzo, supón sentarse aí. O que temos é un problema cos rapaces en xeral neste primeiro mundo, que é que están orientados, non orientados, pero de feito sí, cara a nogalla, cara a preguiza. Todo esforzo é malo. Eu decía no prólogo de edición especial de Memoria Neolabrego, decía, bueno, daquela, os rapaces, se faremos unha comparación, unha cámara hace 50 anos, entre os rapaces de 50 anos e os rapaces, pois claro, os balbinos de agora son de outra maneira. Teñen, visten mellor, comen mellor, teñen mellor escola, por suposto, un grupo escolar nunha escoliña daquelas, teñen o mellor teléfono móvil, por suposto, teñen televisión, daquela non había nin radio, nin televisión, nin falar. Teñen o mellor informática, e ainda está por ver, digo eu aí nese prólogo, ainda está por ver se son máis felices ou menos que os daquela. Comendo mellor, vestindo mellor, teñen mellor escola, ainda está por ver eso. Pois nos éramos moi vitais a pesar de todas esas carencias, do frío que se pasábamos na lama nos camiños, andan en coche, antes camiñábamos 10 ou 12 kilómetros, como se nada. Eu camiñaba antes de ir á escola, tres veces na semana, durante varios anos, 16 kilómetros, e non por vos camiños, non por vistas asfaltadas, non por corredoiras con lama, e saltando de pedra en pedra, ou carreiros inundados no inverno, que auga enxe aquel, subindo un monte, baixando un monte, 16 kilómetros, logo iba á escola, cansado, sí, pero iba. Pero era un caso excepcional, pero antes, hoxe o que tiñamos é que despertar desa preguiza. Se hai que camiñar 3 kilómetros, que o rapaz camiña os 3 kilómetros ou os 4, non que hai que lavar un coche cando son máis de 100 metros. Eu recordo en Sargadelos había unhas, todos os anos, hasta aí unhos anos, cando dirixía Isa Díaz Pardo, había unhas experiencias todos os anos onde iban no mes de agosto de diferentes partes do mundo a facer aí experiencias modelando figuras e todo eso, e iban tamén diseñadores de mobles, diseñadores industriales diversos, e un día un diseñador valenciano, eu estaba ali nese curso, asistía ali, un vecino valenciano dixo que os sillóns onde se sienta a xente había que facelos máis cómodos ainda para que o corpo reposara máis, e foi sápido para dixo, non, o que hai que poner unha punta no medio, un clavo para que a xente estordigue, se esforce, porque vamos pola vía do menor esforzo, nun camiño está ali que hai 3 kilómetros ou hai 2, non? E todo era esforzo, todo era esforzo. E os xoguetes compras nas feiras, ponendo máis pequeniño, antes non. Non había con que comprarlos. Entón, os xoguetes facíamoslos nós. Xa con 8, 9, 10 anos facíamoslos nós. Entón, isto tiña dúas vantaxes. Facer nós o xoguete tiña a vantaxe de que non nos rompíamos porque o fixéramos nós. E segundo, deprendíamos a manexar ferramentas para facer. Casi todo era a base de madeira. Serrós, garlopas, trenchas,
xabreiro, todo, facíamos as ferramentas da casa ou prestado, que sei, e facíamos os xoguetes, os carriños, todo tiñan esta dúa ventaxe. Adquiríanse máis habilidades, máis habilidades. Pero se queramos máis... Bueno, no, da, esquecíame dunha cousa aquí, ademais de xerir, do Colexio do Foxo da Estrada, ademais da revista Pereriños, ademais de tres amigos, ademais, fan un libro xigante, dúas cousas máis, fan un libro xigante que ven cada rapaz durante dous, tres meses nun rollo, nun papel que se vai enrollando, cada un pinto o que quere, dibuixo o que quere, escribo o que quere. E o Día das Letras, no, o Día Internacional do Libro, o Día do Libro, ese co rollo ten como 40 metros, espándano todo por fora do colexio, todo arredor, para que todos vexan rapazán pasando por ali, cada un vai localizando o seu, tal, todos espándano por ali, ven arredor do colexio, polo xardín, por todo eso, por son 40 metros. E outra cosa que fan, que dúas veces no ano, nunha panadería que teñen cerca, fan unhas magdalenas, e esa magdalena leva no centro unha sorpresa, pero a sorpresa cal é un letreiño que ten o título dun libro, unha frase dun escritor, un consello para ler, todo iso que leva a magdalena no medio, a mí darme dúas ou tres, a mí non, atoi o papeleño no medio, coa sorpresa. Iso leva nos rapaces, os rapaces veciños que van de outro niveis, os pais, todos se levan esa magdalena. Esta vida, cantas cousas con imaginación se poden lograr. Pero ben, hai tanto que decir respecto a bibliotecas que bueno, eu, disculpade que non, eu debías pensarse que vou clausurar esta partida de todo o que se debateu aquí nestes días. Eso de que non estou fora completamente dese. Falo de experiencias persoais, e de experiencias persoais en relación co libro, en relación coa lectura. Podo falar tamén do centro cultural que temos en Gres. Eu donei a miña casa natal en Gres. Gres é un lugar que moito mapa non aparece para nada. É unha parroquia pequeniña no Val do Ulla, frente a Ponte Ledesma. Ponte Ledesma na banda coruñesa, está o río Ulla, e Gres é a banda pontevedresa. Dous lugares nada máis, pero Gres ten unha ponte medieval, unhas insuas carballeiras únicas en toda Galicia, unidas por ponte, insos que había unidas por ponte, grandes, e fan romería, sabe todos. Ten outra ponte máis, ten dous ríos, Ulla, onde se une Ulla co Deza. Entón, bueno, eu nacín aí, nacerome aí, sí, claro. Tenho unha coa que o conto de Gila que decía que tiña que haber nacido en xaneiro, pero non me terminara unha briga, foi nacer en agosto. Fixar en un abrigo e fui nacer en agosto, nacerome en agosto. Ben, donei esa casa en ruínas, unha casa campesilla onde nacer, onde di as primeiras falas, onde vin o mundo a través dos palitroques do Berce, todo aquilo. Entón, nacín aí, pois moitos anos, herdei esa casa de meus pais en ruínas, pedriña modesta, doei na coa condición de que se fixesen unha biblioteca pública. Non pedía máis. Unha biblioteca pública para a xente da comarca, tal vez, sin darme conta, añorando a carencia que tiveu de libros cando era rapaz, que dixen o meu destino, de acordo con Anixa, vai ser doar esta biblioteca a condición que arrestaron e puñeron a biblioteca pública. Afortunadamente, escoitaronme e fixeron un edificio anexo no cual vivo na parte de arriba e vivía con Anixa na parte de arriba e abaixo temos un salón de actos e temos outra parte da biblioteca. Na biblioteca temos 7.800 volumens, cifra asombrosa. En poucos anos, ali registramos préstamos a domicilio 13.700. No tempo que estivo a Nixa, un ano e medio, no primeiro, ahora temos bibliotecaria que abre de luns a sábado, pero no primeiro tempo a Nixa estuvo a Carolina Vítor e creou, ela tan divulgadora dos libros, entre os nenos, creou unha adicción á lectura. Siguen lendo. Levan libros para a casa, para o veciño, para o pai, para a mai. O noso servicio cultural abarca un radio de 13 ou 14 kilómetros, máis ou menos. 13.700 para unha biblioteca no rural, que é o único centro deste tipo que hai en toda Galicia no rural, é moito número. Pero logramos máis. Nenos pequeninos que veñen á biblioteca, desde allá non sei agora, escollen un libro, porque eu estou nos dibuixos, dice, pero se ti non lees apenas sabe, levo miña aboa. Entón, que pase esa aboa, que nunca leu, máis alá dos meses que foi á escola, a mellor mes nada máis, está lle lendo o aboa ou a tía e a nai para ler o fillo ou o neto. E ele me lendo en galego, que nunca leu en galego. Por que en galego? Porque o 95% dos libros que temos ali están en galego.
non por algo programado, pero afortunadamente Deus así. Non tiñamos, cando nos entregaron esa reconstrucción da vivenda, mas a construcción anexa, non tiñamos dinheiro ningún para comprar libros, a nutrir esa biblioteca. Entón escribimos as editoriais todas, escribiñan unha carta que decía, va, temos que encher unha biblioteca, temos que traer libros, e xa sabemos que as editoriais non naceron para regalar libros, senón para vendelos. Pero é que non temos cartos. E parece que a frase caeu ben, porque todas as editoriais galegas dende entón mandanos, antes de chegar a Libreixo nos mandan todas as novedades, mandanos todos os libros, chegan ali. Por iso chegamos este 7.800 sin comprar ningún. Gastamos únicamente en restaurar algún que se deteriora, aunque tengo que decir algo de deterioro. Hai libros na biblioteca que teñen hasta 14, 15, 18 préstamos. Están intactos, son cuidados. E algunha nena di, bueno, eu podo ler mentras vacas pacen, que teño posto esa cosa electrificada, como se chama o pastor, teño eso posto, mentras eu podo ler, e as vacas están por aí, que se lee, vean labios para ler. Hasta, veñen, ás veces, veñen en grupos, desde unha parroquia, veñen en grupos, veñen en bicicleta, veñen o traen os pai no coche algunhas veces, e logo temos sistema de informática e dos ordenadores, e está funcionando a edición a lectura. Están lendo persoas maiores que nunca leron, ou que leron moi pouco, encima están lendo en galego, porque a nena o pide, e o neno o pide, e o neno sai que complacerse, ven a avó, tío, a nai, que sei, están lendo en galego por esa razón, porque aqueles rapaciños o piden. Nos tamén, bueno, temos unha sala de exposicións e concertos, temos dado concertos, teatro para nenos, teatro sobre todo, tamén para adulto, pero sobre todo para nenos, cancións para nenos, contacontos, curso de informática, curso de galego, primeira etapa e segunda etapa, curso de idioma galego, xogos de magia, por exemplo, en magia, se pensando no neno, sobre todo, que os maiores tamén se divirten. Cosas, sei o que dica, diferentes cousas, consultas, incluso un médico que contesta preguntas que lle fai a xente, todo eso, sobre epidemias ou mil cousas. E logo convocamos uns premios cando hai 12 anos que xevo, 13, que xemos instituir un premio literario pola Fundación. Dixemos, bueno, de narrativa xa hai, de narrativa hai algúns, pois está Merlín, está outro por aí, pero non hai ningún de teatro. Anos atrás houber a Agrupación Cultural O Facho de Coruña, tiñan un concurso de teatro, pero despois xa non. E de poesía ningún. Entón vamos a crear o premio Arume, o nome do premio de Arume de poesía puxo Joanixa, e eu puxo o premio Estornela de teatro. A Estornela, sabedes que a Estornela chamas en algún lugar, o que tamén a Villarda. É o xoga, como teatro é xoga, pois chamase premio. Todos os anos se convoca, non, todos os anos, en anos alternos. Un ano poesía, outro ano teatro. O ano pasado tocoulle teatro, este ano tocaralle poesía. E recibo moitos orixinais, moitos, 20, 30, 40, increíble a cantidad de orixinais que é o mesmo teatro que en poesía. E ali, pois, este ano le vamos premiado, e publican sus libros que se premian, e ali, das un premio en metálico tamén, e ali xa, por exemplo, nomes como poeta Álvarez Cácamo, como Elena Villarjaneiro, como Bernardino Graña, como Joan Babarro, como Agrelo, Xosé Agrelo, son figuras, nomes, dos tantos que non recordo máis agora, que foron premiados ali. É dicir, non é para que escriban os nenos poesía e teatro, non, non se trata disso. É para que escritores escriban para nenos e nenas, teatro e poesía, xa que son xéneros difíciles, e os libros publicáronse todos. O libro que se hai publicando, xa está publicándose agora o do ano pasado, de que se fallou en novembro ou decembro, e xa convocamos, no mes de xullo próximo, convocamos o de poesía deste ano. Eu recordo, dice por aí, dixeron no congreso que houve do IBI algúns meses en Santiago, que con memoria do neno labrego naceu a literatura galega para nenos. Con memorias pasa o que pasa cos, dixía antes, cos contos de Andersen e con Juan Ramón.
non foi escrito precisamente para nenos. Ese libro ten un neno protagonista, pero non é un libro para nenos o que entendemos literatura para nenos. Pero ben, é certo que naceu con eso porque foi que empezou a lerse masivamente os rapaces, empezaron a ler masivamente na escola, non había outro que seu, entón, pois... Por aí empezamos, pero cando é que a literatura galega para nós é un xénero moi novo, moi novo. A Nixa deprendeu o que era literatura para nenos, propiamente escrita para nenos, porque traballou, ela foi coordinadora nacional de edicións para nenos e adolescentes en Habana, en Cuba, en todo Cuba. Porque había un pedagogo manchego formado en Barcelona, exiliado, un tipo moi amargado, que todos os anos, cando chegaba a Navidad, despedíase e dixo, xa, bueno, que ben se estou, vamos a brindar, que sei, esas cosas, Chamábase Herminio Almendros. Era un manchego. Despois, Herminio Almendros é un home que amaba realmente a literatura para nenos. Sabía definir perfectamente. E ele doulle forma a aquel xénero, a aquela maneira, posiblemente un dos primeiros da América Latina en crear esa modalidade, esa especificidade de literatura destinada aos nenos. Non por casualidade, non porque o escolleron, non, especificamente con neno como destinatario. E chegou a haber, e hai agora, concursos que incluyen en todos eles, ou da Unión de Escritores, ou da Casa das Américas, que internacional, incluyen libros para nenos. De feito, o libro a Nixa ganou o premio un ano, e con eso viaxou a Vietnam un mes, entón, bueno. O caso é que aí descubro eu, descubro con ela a especificidade con este profesor, con este gran pedagogo, que era o director da editorial Gente Nueva, chamase Gente Nueva, pois a literatura. E no ano 64, estou de vacacións nunha praia, elevo a máquina a escribir, cosa que non debía facerse, pero ben, a praia para outra. Pero ben, escribo ya Fernando del Riego, o ano 64, que era o de xerente de Galaxia, digo, se o adulto non lé desde neno en galego, non vai ler. Claro, aquí estamos falando non de libros galegos, cuida, xa sei, estamos falando de ler, pero bueno, eu virome sempre cara a libros galegos. Tedes que publicar unha colección de literatura infantil, que para min é isto, co que aprender, con Almendro, aprender ali, dunha cousa que era completamente, casi, en España tamén era nova, pero era nova en América Latina, pero cousa, a especificidade de literatura para nenos. Entón, el contesta, dixe, tedes que poner unha colección, se non leen desde nenos en galego, non van ler de adultos tampouco. Entón, contéstame Paco que moi ben que pensara usted nisso, daquela tratábamos de usted, que pensara nisso, nos pensaramos algo, pero vamos a darlle voltas a esta idea da colección infantil, a ver se o logramos. E dali a meses publicaron tres libros que vos debe de los coñecer, foi o ano 65-66, non pido que deñades tantos anos, pero é porque están por aí nas bibliotecas. Apareceron tres títulos, recordo dous: O Abeto Valente e Todos os Nenos do Mundo, e había un terceiro, non me acordo o novo título. E dali a pouco, o primeiro libro que se publicou en galego por Galaxia tamén, de autor galego, foi Polo mar van as sardiñas, de Xoana Torres. Foi primeiro de autor ou autora galega. Hasta aí había tres traduccións que son da editorial La Galera. En Barcelona coñecín o director editorial, incluso un libro meu que se chama Espantalla, e publicaron en La Galera unha edición preciosa en catalán e en castelán. Conocido no ano 72. Pois el foro que lle provera del Riego eses títulos que traduciron do catalán ao galego, foi como empezou a literatura galega para nenos. Bueno, se empezou no, tres anos antes, con memoria, non digo nada, non me poño, non deixo aí. Pero o certo é que non era, igual, poño de exemplo, igual que Platero e yo, non era libro especificamente para nenos. Era con un neno protagonista, pero non para nenos. Igual que o caso do Burriño de Platero. O que temos que facer, penso eu, porque claro, vos representades, polo que me dixo Pilar, San Pedro, vos representades bibliotecas escolares
que marchan ben, pero hai que pensar nas outras tamén. Que son campeonas, que moi ben, fantástico. Eu esto alegro-me moitísimo de que isto sea así e de que haxa 370, casi 400 bibliotecas galegas escolares que marchan ben. Para que empezar nas outras. A lectura decreceu. Nos colexios que eu consultei, colexios de amigos, colexios no que teño estado, decreceu nos últimos anos. Baixou. Salvo o caso que con todo da estrada, da parroquia do Foxo, con todos esos estímulos, con as magdalenas, con o boletín, con todo eso, claro. Que no, co rollo aquel que escriben todos e pinta todos, pues estenden a 40 metros de libro, esas cosas, salvo esos estímulos e esas cosas, pues non... Debo dicir que no dirixe isto é Xosé Luna, que é o director de Editorial Fervenza, que ten, é poeta e é narrador e ten publicado libros en Fervenza de teatro e todo eso. Ben, hai que buscar... En todo caso, se non é para as vosas que xa van ben, ainda que hai que estar vigilante, porque poden ir mal tamén, un día pode acentuarse o ordenador, que sei eu, poden, sirvan para vosas, pero para os outros, sobre todo. Buscar incentivos, buscar alicientes, buscar entre os rapaces cosas que non se desprendan do libro. Que todo é válido, que son válidos xogar, que é válido internet, chatear, todo eso, é válido, pero que o libro é fundamental, o libro é un medio de cultura insustituible, levar esa idea a eles. Decía que el gran Florentino Ameghino, que el gran sabio argentino, siempre estoy inclinado a pensar bien de la persona que tiene el hábito de leer. E xa vemos a idea ao clásico grego, que decía unha casa sin libros é como un corpo sin alma. De maneira que había que empezar pola familia. Eu non sei se esa escola que máis os rapaces teñen na familia que en lea. Porque o pai non pode estar fumando e dicir o rapaz non fumes. O pai non pode dicirlle non diga malas palabras, está el dicindo a et. Entón, o mismo, se o rapaz non ve ler na casa, na escola lle ponen esa hora de lectura aí, media hora lees, acabouse. Sin alternativo, sin alternativa, ¿les? O en vez de recreo, leer. Ah, no recreo, leer. No, no de recreo. O que hay es que crear estímulos. Nos, por exemplo, na nosa biblioteca, durante 3-4 anos, premiábamos a final de ano a aqueles que levaran máis libros para casa durante o ano. Rapazas, rapaces, algúns adultos, porque, basicamente, nos temos dúas salas de lectura, pero a que máis funcione é de nenos e adolescentes. Adultos, na aldea, a poucos. Hai algúns moi bons lectores, pero outros poucos. Pero eso hai que empezarlo desde moito antes. E vou vos dicir, cosa moi persoal, que facíamos en Cuba, que facíamos en Buenos Aires hai moitos anos e que facemos en Galicia, Anixa e eu. Cando nace unha nena ou un neno dun amigo ou unha amiga, que lle regalamos unha collariña de prata co nome del ou dela e coa data de nacemento. E de par de eso, unhos cantos libros para a primeira lectura que o neno ou nena vai ter. E decimos, imos seguir intensificando estes. Me hoxe traen máis libros para diferentes edades do neno, pero empezade unha biblioteca e conseguimos que eu fixera unha estantería, un van, vai expoñendo aí. Depois irás poñendo máis e traer máis. Estou levando, continuamente estou levando libros, regando libros a nenos que xa teñen ahora 7 ou 8, pero regalámoslo cando tiñan día de nacido. A collariña aquela e os libros para que inicie a biblioteca. E incluso hai 2 ou 3 que hasta lle fixemos o moble todo. Mira, cada un carpinteiro, fame 2 ou 3, pero... O estante, porque non era moito, coseu cáncamo, colgalo ali, e vais ponendo libros que chegar a casa, como está eso? Ah, mira, ali están colocados. Entón, é importante eso, desde que nacen. É moi importante. Non é así, espontáneamente, se realmente dibuixan así, pero ler, bueno, cando empezan a ler, descubren. Eu recordo o que foi para min a descoberta da escritura. Que aquilo que falaba, ainda que non era exactamente o que falaba, porque me enseñaron en castelán, non en galego, pero que aquilo que falaba pudese elevarse a signos, para min, con 7 anos, foi un descubrimento extraordinario. E extraordinario.
As palabras que podía levarlas a signos, convertirlo en unas figuras así, unhas ranchas. Eso era maravilloso para mí. E iba cogando o monte coa guillada, marcaba nas tonas, en primavera, nas tonas dos árboles, dos ameneos, dos freixos, ameneos, marcaba, escribía palabras no chao, escribía por todos lados. Aquel era papel, escribía, lía os prospectos de medicina, todo eso porque non había moita cosa que ler. Pero era un descubrimento. Para calquer rapaz ten que ser un descubrimento. O que pasa é que é tan normal, é tan natural que xa nin fan caso. Pues, que o que fala o pode levar a signos é un descubrimento. Eu, que sei eu, cantas cosas podíamos falar aquí, persoais, de experiencias polo mundo adiante, na Argentina, xa contigo dos brazados de libro de Terzo Cabildo, en Cuba, as donacións que facíamos de libros en monoseros que non tiñan, o grupo de rapaces que non tiñan con que comprar libros. Hai tantas cousas. En Cuba igual, Cuba xa o problema de donar libros, de regalar libros, de fazer concurso, todo eso era moi frecuente. Eu fundei unha sección galega no Instituto de Literatura Lingüística da Habana, sección galega, xa é así. Empecé a ver a emigrantes velliños que vi que xa lle quedaba pouco. Entón, dicía, usted cando non estea, perdone, pero por que non dona ese libro para a nosa biblioteca? E logrei que donasen moitos libros. Fomos herdeiro naquela sección de moitísimos emigrantes. Hai un Antonio do Campo, que era de Ourense, que era profesor de francés na Escola do Centro Galego, que aquel home, primeiro, cando aquela asociación iniciadora da Academia Galega, que naceu na Habana, como sabedes, se non había máis socios, fora morrendo todo, e eu tomo, mira, faite cargo de ese local, porque o último que quedo son eu, a veces mareame, non dou chegado a casa incluso. Tanto é así que cando salía ao centro da ciudad, a muller metía no bolsillo unha dirección e o teléfono. Sempre aparecía algún que topei este home perdido, viñan con o coche e tal. Ali a xente moi solidaria, moi así. Entón, como tiña a dirección e o teléfono, chegaba sempre a casa porque o levaba. Entón, entregoume as chaves da sociedade. Pero tamén, Antonio Campo tiña posiblemente a mellor biblioteca persoal galega de toda América, puida que moito mellor que algunhas de aquí. Tiña máis de 6.000 volumes dedicados a toda Galicia en diferentes, e entre ellos tiña máis de 7 libros en alemán, en francés, sobre Prisciliano. Por exemplo, tiña libros do século XVII, todos referidos a Galicia. E aquel home, claro, aquel home, eu xa sabía de Buenos Aires, sabía de él. Acariñaba libros así como fai o avaro coas moedas, para ir a pasar a llamar, se fai. O avaro coas moedas tamén as acariña, disque, non sei. Estaba enamorado, dedicar a vida inteira a eso. Canto tiña de salario, canto dedicar a privarse de vacación e todo eso para comprar libro. Incluso tiña orixe. Bueno, cando morreu, entreime varios días despois por unha filla. E dixo, bueno, Lupe, agora, su padre me dijo varias veces que eso libro pasa. Sí, ya lo sé. Fun ali con un camión varias veces, cargamos todo por instituto de literatura, todo el cobre. E ainda me dixo, eso que eran tres universitarios, sus fillos, dixo, no, había otros más ahí en el sótano, había otro local, porque papá ronaba libro. Y entonces, los quemamos los papeles, otros papeles que quemaron, posiblemente quemaran alguna carta a Rosalía Castro, como era secretario de unha sociedade que estaba vinculada a Rosalía, e de logo queimaron dun gran investigador cubano anti-esclavista, un original que el comprar por non sei canto. Pero, de todo máis, a mesa maioría daquelo salvouse por eso. Entón, sempre andiven entre libros. En Habana foi esta sección galega que bueno, que teñía. Eu, en vez de divagar máis o traballo por estas cousas así moi dispersas, ou mellor completamente inadecuadas para o que vos vides debatindo onte e hoxe, pois preferiría, se tedes alguna pregunta específica para facerme, eu, con moito gusto, se teño con que, contesto.
Onde me poño de pé porque non nada. Ben, moitas gracias. Algúnha pregunta? Eu creo que está claro. Non me preguntades se chove mañán, así que non sei. Antes de empezar coas preguntas, simplemente decir que eu creo que temos moi claro que por debaixo de esa parte superficial donde el vai xogando, achegándose ao noso mundo, indo ás súas lembranzas, e fixádevos que foi a Cuba e foi a Argentina e nos falou co acento cubano e co acento argentino, querendo achegarse ao noso mundo de nenos e de libros e de escola, ¿no? Pero a min pareceme que debaixo de todo eso nos trouxo a tradición, o valor da tradición, o valor do libro, o valor da biblioteca, e nos lembrou cousas tan fundamentales como o de donar libros, o de agasallar con libros, de ir creando bibliotecas. Eu quero lembrar, por exemplo, aquí ahora algo que as cousas que el di, que as di rindo, non? Pero que son así, é dicir, é esa xente que vai pola vida facendo estas cousas, porque eu lembro que sendo presidenta de Galix, un bo día chamou por teléfono dicindo que tiña toda a colección de Clic, da revista de cuadernos de literatura infantil e juvenil, que a tiña na fundación e que realmente ali había poca xente que a consultara e, polo tanto, que lla donaba a Galix. Dicir, que esas cousas, esos tipo de detalles, é o que donde vas recoñecendo o valor de que él lle dá ao libro, que lle dá e como vai o vai donando, non? Igual que contaba de todas esas veces en que facía donacións. Bueno, eu solo quería decirlle, don Xosé, que hoxe, cando chegue a casa, teño que explicarlle o mellor que poida todo o que falou aquí a meu pai, que ten 81 anos, que é un gran admirador da súa obra, que sempre considerou Memorias dun neno labrego unha obra da literatura mundial, e que cando meu fillo pequeno cumpliu 8 anos, lle regalou con todo amor o seu exemplar. Pois moitas gracias. Sí, Memorias... Podo dicir algo de Memorias, ainda que está por aí escrito en algún lugar. Memorias eu quería, levaba, cando escribí Memorias en Buenos Aires, levaba, tiña 30 anos ao lombo xa, non era nada, con claro, con 82. Tiña 11 de emigrado. E un día dixen, bueno, hai que contar isto, porque eu estaba feito a que había algúns libros que vendían nas feiras sobre temas galegos que eran ridículos e eran ofensivos. Non apareció o drama dos campesinos ali para nada. Había uns libros que vendían, que non queren acordarme do nome do autor, que vendían na Feira de Bandeira de Silleda, titulaba Novelos a Mazarocas, outro chamase A Turuxos, outro Fungueirazos. Eran todos chistosos. O campesino que se burlaban del cando chegaba con zocos á cidade, el ríase tamén, desgraciadamente. E logo eran cosas así, chocalleiras. O campesino era un home feliz, non tiña problemas, chistoso, con cosas así, ou que... cosas interesantes. Entón, tiña que facer, denunciar algo contra eso. Hai un libro meu que utilizaron como lectura nos institutos que se chama Xente no Rodicio, que é un duro, é un pouco contra ese tipo de literatura morna, falsa, aí, duro, a loita pola auga, non, para regar unha leira, o problema de diferentes tipos que ten o campesino. Pero antes dese estaba Memoria. Memoria como estaba na boca dun rapaz, en a que decía desde o ángulo do rapaz, o loito, o xudío, decía coa lenguaxe dun rapaz, pero xa hai denuncia aí tamén. Entón, xa hai denuncia do dono das terras que traballa a familia, que a través do neno dille que o poden botar das terras se queren, que era fillo de caseiro. Hai denuncia social e hai rebeldía naquel rapaz. Pero eu queria contar eso. Entón, puxime, eu traballaba nas oficinas do Casi en Portora de Madeira de Paraguai, en Buenos Aires. Todas as tardes iba a hacer xestións de banco e despois de rematar as xestións dos bancos entraba nun café que se chamaba La Vieja Viena ou A Bella Viena, estaba en alemán, o dono era galego, chamase Constantino, seguramente comprou ese café cando xa... Ora hai unha casa de deportes, estou en contacto con ele, unha casa de deportes, Armando Deportes. Ben, en aquelas tardes, aqueles cafés que había, como había en Madrid, locales grandísimos, que durante o día estaban baldeiros, por iba Varellas, a Tardiño, un nome de negocio, pero... Aí metíame... Eu estaba escribindo nun caderno, igual que Balbino, aquelas memorias de Balbino. E vi un camareiro, miraba por encima do ombreiro, mirando que eu escribía. Era un camareiro que se chamaba Evencio, que era dunha aldea de Ourense. E curioseando, dixo, queres saber o que escribo? Toma. Pero entre que lía pouco, e menos en galego, e menos na miña letra, era dificilísimo.
Entonces, cada vez, cada tarde, cando marchaba, lía yo que escribira. Foi o primeiro lector que tivo memorias. O segundo foi Anixia, o terceiro foi Rafael Dieste. Rafael Dieste díxeme un montón de eloxio do libro e díxeme, quero yo pasar a Seoane, permíteme darlle o texto a Seoane. Dei, pasou yo ali Seoane, e Seoane chamou-me enseguida tamén que lle gustaba moito e que recordaba a súa infancia en Arca, porque estivera en Arca do Pino, pasar a parte da súa infancia ali, e logo dixo, publico, xo se queres, na editorial Citane, que non, vímolo publicar na nosa modesta editorial Follas Novas e tal. E así foi varios anos públicos. En Galicia se sigue publicando e publicando. Eu nunca fixe ninguna xestión, nin atendín a ninguna, nin me valí ninguna xencia ali, nada de eso. Forme chegando cartas a Habana, unha estudiante francesa que fixe unha tesina sobre memorias. Unha licenciada en pedagogía da Universidade de Roma, que unha maestra de Córcega lle recomendar ese libro. Pois, así foron chegando e chegando, e aí que o libro está publicado un montón de idiomas. Está publicado hasta en asturiano. Está en castelán, en asturiano, en catalán e en vasco. Está publicado recente traducido a esperanto. Está en braille para cegos, pola 11 de Coruña. E así, e logo está en alemán, en portugués, en un montón de idiomas, incluso en chino. Han Chen Hao, chamas o traductor chino. Chamas o búlgaro, o búlgaro Dimitri Angelov. Pero ademais hai máis. Un galego que é de San Ciprao das Viñas, de Ourense, foi fillo de emigrantes, estudiou psicología, era doctorado en psicología, foi asesor dos grupos teatrales de todo México, por encargo da muller do presidente que dirixía esos grupos teatrales, que en México hai moito teatro. Cando chega a Yucatán, pois ali atópase con un director do grupo que se chama Novelo, non sei que se chama el Novelo de apellido, debe ser fillo de galegos. Entón encarga, mira, tengo aquí este libro, se me lo adaptas esta novela, me lo adaptas para teatro. Entón, un grupo profesional de teatro de Yucatán, o sea, dos tres estados, que Yucatán, Campeche, Quintana Roo, representaron como 200, fixeron como 200 representacións a partir da versión que fixo Ramón Sierra, que se chama Estoresán. E o ano seguinte, volveron a facer esa temporada, pero os actores, que eran todos ali e todos sabían maya, pediron facelo en lingua maya. Dime, que Balbino estuvo representado por un neno indio en idioma indio, en idioma aborixen, en idioma maya, dos maya. Esas cosas tan curiosas, tiña moitísimas cosas que contar. Algunhas contas no apéndice de edición que se fixo aquí, porque despois, por exemplo, foi utilizado en moitas escolas de Galicia, foi utilizado en castelán en escolas en Instituto de Cantabria, foi utilizado en Escola Secundaria Básica de Cuba e foi utilizado nas universidades alemanas de Leipzig e de Treveris. Entón, eu non podo pedir máis, pero xa é moita cousa que dure 50 anos que sigue interesando, vendéndose. E eu, cando se presentou un curso que houve en la lingua ano pasado pola UNED, sobre este libro, pois fixe a presentación do curso ali no Consello da Cultura ali na Raxoi, e eu dixen, bueno, este tipo de cursos fanse cando o autor morreu, así que eu pido disculpas por estar vivo. Ahora resulta que Balbino non acaba aí. Outra vez, ahora, recibo isto, dos rapaces hai dos días, unha cosa que chama Liga Estudiantil Galega, que é novo, unha agrupación estudiantil. Veña a miña que traeme este programa, e o martes e o mércoles que ven, de Facultad de Filología teño, dous días de curso. Van falar Ernesto González, decano de Filología, Ramón Villar, catedrático de Historia e presidente do Consello de Cultura, Rafa Villar, poeta da Costa da Morte, Anxo Seixas, especializado en Admigración, Dole Vilavedra, profesora de Galego, Luís Axeito, secretario de Academia e profesor, Carmen Freire, secretario do Sindicato Labrego. Sou Sindicato Labrego neste curso, será polas cousas do... Porque Balbino era campesino, era Labrego. Bueno, logo hai un grupo de música tan moderna gallega, tan avanzada, que o grupo chamase Arremecajona. Non inventei, tampouco. Bueno, logo sigue
Luis Pousa, presidente de profesor de xornalismo, Luis Pérez Leira, un argentino galego, sabe, de migración. Logo, Enrique Monteagudo, profesor tamén en filoloxía. Logo, un coloquio, unha conversación comigo. E logo, cerran Isabel Risco, unha actriz galega. E vellen tamén Vito Freixanes, José Olimén de Ferrín, recital poético por Lucía Aldaba e María Lado, e literatura para nenos para María Lado Alexandre, e referente para os novos por Rosa Aneiros. E logo acaba coa actuación musical de Mini e Nero, non sei se os conocedes. Son amigos meus. Ese é o que teño eu por o martes e mércores. Dime, dixeron no curso de Linda UNED, e o mismiño me repetiron aquí. Quixeramos que usted estivera no acto de iniciación, na apertura. Dixe, na apertura. Se falar de min dous días, teño que estar todo o tempo ali. Para defenderme, incluso. Ou para ampliar, completar, porque é. A ver, algún outra pregunta? Pois xa estendime moito na resposta que era amigo. A ver, algún outra pregunta? Sí. Hola, boa tarde. Gustaríame abrazarlo cunhas verbas porque é unha persoa que sempre admirei, pola que sempre sentí unha profunda admiración. Presentarme dicindo que medrei lendo e relendo as memorias dun neno labrego, con ese zunzun de neno, Balbino, co cal imaginaba que era a mesma infancia que viviu o meu pai. E agora teño a sorte de telo fronte a min. Estou un pouco nervosa, xa se me ve. Pero decirlle que estamos a dirixir un proxecto no colexio sobre a súa figura e sobre ese libro. E darlle as gracias e decirlle que non se nos morra nunca. Non se nos muera nunca. Bueno, hai que dar unha cousa. É máis importante Balbino que eu. Bueno, tamén o Quixote é máis importante que Cervantes. Hai que ler o Quixote e Cervantes nin se acorda. Sin facer comparanzas, Non quero compararme con Cervantes, pero o certo é que cando se publicaron estes libros en búlgaro e en alemán, pero dixen, cuidado, a mí non me importa o nombre meu, que lle importa un alemán de Leis e quen é Neira, o nombre meu non importa. Importa decir que desta esquina de Europa ten un idioma de seu e unha literatura de seu, ese é o que importa. Quero agradecer ese proxecto de que se ven ocupar de min, porque é ben sempre que falen dun inte que sea mal, inte que sea... Bueno, sí. A preguntiña é, realmente, con respecto que hai teño un pequeno desacordo con vostede, realmente pensa que son nugallans os nosos nenos, ou facémoslos nós os nugallans, ou privando desa liberdade que os impide ao mellor ser tan felices como eran antes? Facémoslo nos gallans. Facémoslo. No, neno, que te levo no coche, te xa, un camiño. Pero había que decirle, igual que Isaac o clavo aquel no sillón, había que decirle, camiña hasta tal lugar. Pero non é que é moi... Camiña, vou para as pernas, entón, é que levo te no coche, que é ese, entón, non nada. Hai moitos errores neso. Eu teño un amigo, este debíamos aprenderlo todos, teño un amigo que ten dúas fillas e un fillo. Desde que eran pequeniños, dice, tua nai e máis eu, vos a nai e máis eu estamos no negocio. Ten unha tenda, unha librería, que sei, unha librería, va. Entón, vos tedes que por turno ocuparvos. Por turno, non importa o sexo. Será por rapaces, para dúas rapaces. Facer a comida, limpar a casa, poñer a lavadora e todo isto, o día que vos toque. Turnadevos vos como que irades, o día que vos toque. Eso hai que facer os rapaces. Perdeuse a cultura do traballo na infancia. Non é que teñan que erguerse como eu facía ás 3 da mañán, porque despois das novas vacas viñan os taboos e moscaban, teñan que ir ás 3 da mañán para restrebar, xuntar moños, todo eso. Non, non que se trate que se haga ás 3 da mañán nin ás 2, non. Pero tratas de que traballen. O mellor o pai co tractor por ir recollendo patacas, o rapaz aí xogando co ordenador, xogando, non estudiando. Entón, o problema é que a cultura do traballo hai que inculcala desde pequenos. Da responsabilidade, o neno hai que darlle tareas que se enfrente con ele. Eu tiña unha sobrinha que decía, está teu pai? Non, colgaba, está teu pai? Non. E un día dixeron, e a nena tiña 6 anos,
este, os 6 ou 7 anos, dixen, tato, bueno, pues cando veña, dille isto, isto, vou dicir, mamá, por fin existo, son eu. Hai algo, non lle da, non, hai que darlle cousa de responsabilidade aos rapaces e darlle esforzo. Hai que teñen que aprender que sin esforzo non hai nada. Esforzo, esforzo. Eu podo contar, porque sería interminable, un gran empresario argentino, unha da maior fábrica de máquinas para imprenta, de tinta, de toda unha empresa poderosísima. Os fillos, este, 3 fillos, andén rapaces, deixaban o centro de Buenos Aires o máis pequeno, 12 anos, haces esto, vas a este banco, vas a aquel, retires este dinheiro, depois de ta, deixaba aí, que tiña 20 ou 30 empregados para poder facelo eso. E cando termines, coges un taxi e vienes a casa. Afeixaba así. E os outros iban, a donde van de vacaciones este año? Vamos a París, vamos a Venecia. Ah, bueno, bueno, pero eso un mes. Pero outro mes hai que trabajar. Entón, un ano traballaba na fábrica de tinta, todos en Zoufa, marcando tarxeta, entrando cando entraban os demais traballadores. Ou se non traballa na fábrica de papel, con toda a emanación que ali de tos, non, non, tiene que traballar. E despois iban de vacaciones, gastaron o que quixeran, non importa. E o rapaz, o máis pequeno, metido ali xugando con todo o tráfico e todos nos bancos aquí, eso que había que facer. E ademais, cando o rapaz, un dos fillos, quería ver ao pai e iba á oficina, tiña que esperar cando lle tocara, non porque era o fillo do señor aquel, podía verlo cando, non, había outros esperando. Esa é unha forma de educar, esa forma de educar, darlle tareas, darlle responsabilidades de pequeniños, desde pequeniños, e darlle, elevalos por unha vía de esforzo. Facémoslo gallán, nós, non son, por naturaleza non son no gallán, facémoslo gallán. Eu contei vos o caso deste libre. Cando lle toque, tens que lavar a roupa, poñer a lavadora, cociñar, nos tornaremos esta manera lógica. Despois iremos comer, un día toque lle fulano, outro día, non importa o sexo, non importa, rapaz ou rapaza, teña que facelo igual, igualiño. Entón, este tipo de cousas que son educación. Aquela señora que foi a ver o psicólogo, aquel lle dixo, mire, eu queria saber desde pequeniño como teño que educar ao meu neno. Ah, e que edad ten o seno? Ten 40 días. Xa perdeu 40 días na educación dele. E que hai que, desde que nace, desde o primeiro momento, todos os signos, todas as cousas, todos hai que educarlas así. Problema ben de educación. Problema ben é fundamental. Educación non é solamente a escola, educación é a familia, educación é os hábitos, pero educación é o esforzo. Esforzo. Vamos a sacar nenos blandengues e futuros ciudadanos blandos, moles, se non vamos pola vía do esforzo que hai que ter. Algo outra pregunta? Creo que xa non hai máis preguntas. Bueno, pois entón, pechamos, por permiso de Pilar. Moitas gracias. Despois disto dá esta cousa, moitísimas grazas, Xosendeira Vilas, por todo isto que acabamos de vivir, pero temos que poñer o pé no chan, e simplemente, vamos a ser moi breves, Pilar e eu, comentarvos simplemente para sabedes que está en Rede B, bueno, vai estar todo enlazado na páxina, en todo caso, está subida a maior parte dos materiais, bueno, para lembrar, sería edu.xunta.es/biblioteca, Rede B, pero o té desenlazado, vos vai directamente, entrades, encontros do Plan B e entrades como convidados. De acordo? E agora, aí está, me falta subir as materiais de algunhas das persoas que presentaron esta mañan experiencias. O LUNS, pois, según vaya desenviando, en formato, bueno, da forma que pese menos, a través do correo electrónico, e xa o vamos incorporando. Tedes prácticamente todos os materiais das persoas que estuveron con nós, van, como vedes, están por apartados, e tamén aí está tamén un apartado para Xosendeira Vilas en relación coa Fundación, da que nos estuvo falando, bueno, sobre todas as cousas que fomos atopando, e seguiremos a semana que ven subindo alguna cousinha máis.
Tamén aí ao final estarán os vídeos disponibles en canto os compañeros que estuveron facendo a grabación, emitindo en directo, pois nos pasen os vídeos xa un pouco máis recortados e bueno, estarán casi, digamos, en bruto, pero en todo caso para que poidades. Lembramos que utilicedes, que procuredes utilizar todo este material ou que todo o que poidades cos vosos compañeros do equipo de biblioteca, que tanto xa algunhas persoas xa yo comentai que onte as comunicacións que houve onte pensamos que son de gran interés para dedicar unha tarde con bombóns e café se fai falta, pero para visionalos en grupo, comentalos, etcétera, etcétera, incentivar un pouco o aproveitamento deses materiais, porque pensamos que, bueno, deses conferencias que foron de gran interés, igual que as de hoxe. Se fará un vídeo resumen un pouco de das experiencias e do conxunto dos encontros. E respecto disto, pois, nada máis. Sí, por favor, que os que non me enviaron todavía os materiais, porque a presentación non la enviedes, e en canto teñamos, a subimos. O poñeremos tamén, con un poquinho de tempo, os enlaces aos blogs de cada unha das experiencias, etc. Alguna cosa máis que temos que comentar? A ver, o da convocatoria do plan de mellora, consideramos que non fai falta repetilo. Simplemente, lembrade que estades con dous procesos no futuro próximo. Por un lado, atender a convocatoria do ano 2010-2011, que é a que estades acollidos neste momento para facer a memoria, e por outro lado, solicitar a continuación no plan de mellora vendo a convocatoria que acaba de sair fai dous ou tres días, vale? Entón, simplemente separamos esos dous procesos para non confundirvos. Depois xa xuntaremos nos, é dicir, a memoria facedera cando tocaba facela ata o 10 de xuño, e aí xa nos xuntamos coa solicitude de continuación. Ben, por non facer isto máis longo, como esta presentación que fixemos nos onte está tamén en Rede B, na aula virtual, baixádevola, e está así un poquinho explicado en algúnas diapositivas, pois lembrando, porque isto son cosas xa sabidas, pero que se compre lembralas, as cuestións básicas en relación á justificación de gastos, a memoria final que teredes que presentar e un pouco que decía Pilar, o ano pasado notamos, certo, sabemos que é polo cansanzo que todos temos en riba, sabemos que é por eso, pero pedimos que leades a convocatoria con detalle e que nos, calquera dúbida que consultedes con nos, sin ningún tipo de problema, antes que perder, por exemplo, o ano pasado algún centro que estivo en perigo de caer precisamente porque non enviou os documentos a tempo e temos que traballar con rigor, non pode ser outra cousa, e se hai un prazo, hai un prazo. E se non se cumpre, pois se cae. É así de simple. E, bueno, algúnas cosas son complexas. En todo caso, se tendes dúbida, preguntade. E, bueno, e lembrade. Chegaron uns marcapáxinas ahora. Según vais ides saindo, colledes un paquete, aparte dos fai constar, podedes coller un paquetiño de uns marcapáxinas que editamos con un agasallo dun texto desde o noso punto de vista, pois moi, bueno, nos gustou moito, de Carlos Negro, que vale. Nos agasallou, lle pedimos, e nos fixo un poema, bueno, fixemos unha montaxe con un par de fotos que tiñamos nosas, bueno, nosas, de algún centro, pero bueno, que era foto nosa, vamos, de algún centro dos que anda por aí, e fixemos unha montaxe e están eses marcapáxinas. En principio levades un paquete pequeno, si teremos máis, pero bueno, despois xa iremos levando os centros de recursos para que poidades ter desde ali. Que se alguén non asinou a xornada esta tarde, que asine, e que gracias por todo, gracias pola vosa colaboración, pola vosa comprensión, por estares aquí e por seguir traballando. Eu engadiría, gracias pola vosa paciencia.